xa naceu o noso neno, de Raquel Forte e Xoán Manuel Barrera Alfonso. Esta rondalla e coro gañou este ano o segundo premio do Festival de Villancicos de Vila Xoán. Deixolles coa rondalla de Terra de Porto.
unha comedia escrita por Manuel Varela Buxán, un escritor galego inspirado como a súa vivencia do mundo e da arte en Galiza. Esta obra foi estreada no Teatro Argentino de Bos Aires no mes de decembro do ano 1941. Os feitos desenrólanse nunha aldea da provincia de Pontevedra, alá polo ano 1917, época en que nos remontaremos esta noite. Con vostedes, o... Saudiña, Faruk, saudiña. Saudiña, non perdí. Parece que as camas se puxeron de acordo para sacudirnos aos dous á mesma hora, non si? Estamos en días de moita madruga, meu amigo. As eleccións, claro. Justamente. Conto ou non conto co teu voto? O meu voto? Que preguntas me vai vostede, don Pedrito? Eso non se faz. O meu voto sempre será para vostede. Mal ou menos pear. Contestásteme ben, home, contestásteme ben. És un amigo. Dous vicios teño neste mundo que hei de levar ao borracho. Un é o fumar, e o outro botar para que vostede me mande. Se todos foran como a ti, e és un home, xa se ve. Eu non sei se son un home ou son un farrapo. Son como me ve. Bueno, e és como se debe ser. Amigo dos amigos. Quen é o candidato ese? Bom, trátase dun señorito. Xa. Hai quen dixo, cousa que eu dúbido, que o tal señorito non é galego. É que nos importa que sexa ou que non sexa galego. O rapaz é de Sevilla, sí. Pero xa leva en Pontevedra máis de 4 anos, Juan, sexa ou non sexa galego, adiante con ele. Total, botar deportados para Madrid é como botar fillos para fora da casa. Perden o cariño á terra, á familia. Non é extraño. Cando se encontran naquelas rúas madrileñas barridas como xanteiras, xa non se lembran máis da lama que quedamos amasando nas condostras da nosa terra. Como coñécelo per cá? E logo, non é certo, don Pepín. Sí, home, sí. Os deputados galegos, de feito, sempre foron un lacazáns, uns galdropeiros. En cuestión de política, sufrí moitos desenganos. E xa tindín a fe no voto. Pensar moi ben, Farruquiño, moi ben. E é dos meus. E que tal obra promete facer ese novo deputado? Moi boa. Entre outras cousas, agrandará as cartas.
que andan a falar de autonomías, de separación, de libertades e de outras cousas non menos noxentas. Pois, xa é algo. Bueno, fará o que nós lle mandemos, home, para iso entra. Non sería malo pedir unha carretera. Como, Farruco? Ti está loco? Unha carretera. Ti non ves que se nos fa unha carretera por aquí, botaremos noites enteiras sin fechar oxo? Alabado sexa. Non, home, non. As carreteras son boas únicamente para que nos aumenten os consumos e contribucións. O tempo que escorrentarían desta nosa aldea da tranquilidade de que disfrutamos. Os xitanos roubarían as nosas galiñas e os automóviles esmagarían os nosos porcos, os nosos cuxos. Sendo así, ten vostede razón. Que burro son eu, mala centella. Vostede ten o ponto ben estudiado. Vai, así o tempo. Sí, home, sí. Por algo me coñecen en Madrid, amiguín. O que nós precisamos nesta nosa aldea é un cimenterio tan bo ou mellor que o de Santiago. Eso, don Pepín. Procure que sexa un cimenterio tan fermoso que mesmo convida a morrer, canto máis pronto mellor. E así, a veces estou con envidia os outros mortos da banda do río. Xa verás. Ti durme tranquilo. Sinto moito o teu fillo non pense como nós. Pior para él. Ti coidas que gañan algo facendo propaganda para o fillo do muiñeiro, para ese galeguista que ninguén coñece en Madrid. Va. O meu fillo, mal focado, non te rexa a cabeza. Si, home, si. O teu fillo é unha talavela, un xoguete do aire. Que dio ao goberno, que senón... Bueno, Farruco, deica vas ver. Escoita, si poirá arriscar o teu fillo para o noso banco, ti entende, Farruco? Entendo, señor, entendo. Pero non me comprometo. Cando se bota a falar de política, nin yo lo ataque. Sabe o que lles canceo o tal. Bo, di burradas, barbadas. Se ves que o podemos domear mercándolle un traxín, Non se fai re. Practica unha clase de política tan enraizada que con tal de andar limpio non se preocupa de vos trajes. Bom, é un barallotes. un lacazán. Bueno, xa che traeré a papeleta para que pasado mañán a metas na urna. Hasta logo. Oiga, non te digo. No. Unha centella que vos paga. Traballando sempre, botando espuma pola boca, con a faco por debaixo da albarda, para non ver ni unha peseta. Un raio que os parte, intacto luz e algarán. Mesmo me dan tentación de encher de sal os cañóns da escopeta e barrer caciques, como a que embarres tú, con follas e todo, para facer estero. Carolí! Esta muller non coi. Ei, Carolí! Linda non se levantou e se la cazando o noso fillo, muller. Eu te axudarei, home. Eu te axudarei. Dalle yo ver que, muller.
nótese que os andaluces non che pensan como a él. Bueno, o alegría tuvestes cando viste na casa novamente. Non o negues. Ninguén lle mandou que se fora. Esta clase de homes con seso de la verca non lle gusta ser ferré. Dalle vergoña, coño. É que o rapaz nasceu para ser outra cousa. Sí, eso sí, naceu para os libros, mira ti. Pero xa lle pode estar dicindo que non quero que vote a noite de cabo a rabo coa luz do candil encendida. Si lle ten apego aos libros, que o ri. Pero o gas do candil costa catiño, chacha. Libro. Moito mellor fora que truxera menos libros e máis roupas ou tripas curadas para facer chourizo. Deixa que lea, home, deixa que lea. Pa Pandorga xa mandamos, tío nasceu. Libros. Os libros son para que nos entender. Pois ele estudia, pa entendelos. O seu deixo que cada día que pasa máis burrillo che é. Este outro día propúxeme saber hasta onde chegaba a súa estudo. É mal tocado. É un parrexolo calquera. E logo, como fixestes? Como vi. Dixenlle así. Se che pone un libro diante e un lacunciño, que cal escollería, rapaz? E vai ir e respóndeme. Si o libro é de Pi Margall ou de Pablo Iglesias, escollo no libro. Non puden aguantar semejante parvada. E ceidei unha gargallada que fixo pandear a estella do texto. Dios che dea sentir. Despreciar un lacunciño por un libro. A cal serían eses Pi Margall e máis Pablo Iglesias? É que me preguntarás a min barruquiño. Un loquiños como ele. A ti solamente te convence o cacique. O don Pepito. Non porque sexa máis listo que o noso fillo, non. Senón pola mala e bella costumbre que tendes de facer todo canto vos mandan os caciques. Os que teñen a enchedoira en Galicia e o corazón fora dela. Pareceme que o noso fillo está che revirando os xixos. O a mí non me convence, non? O noso fillo convencerá a todos cantos haxa que convencer e a ti tamén. E mí? Sí. Vaya Carolina, vai. Non me entende a mí. Que non sabe si. Xa volto, miña nai. Vou por orientado. Pero oite, sempre masticando o libro. E ti sempre masticando nos lacóns. Deixe, nai, deixe. Toma, filliño, toma. Cando veñades á cociña, abrid a portiña con cuidado, E logo, van mazar leite detrás dela. Non, vou poñer os trapiños aí, pa non oír os martillazos que estade dando na zafra, que xa me teñen a cabeciña loca. Si tapara los oídos, a furrería estrapa. Porque dous buratos son menos con a dúcia deles. Atende o que estás facendo e déixame a min os meus buracos.
máis que condenar a alma dos que non temos tempo nin para ir á misa. Que lle fixen, pai? Ai, va, toca. Fixo? Non me subeu dous patacos en todo o recinto. Inda afoguen neles todos os de Madrid. Nin o recaudador, nin os de Madrid lle teñen a culpa. Pois non vexo que era tempo. Pois hai que ver quenes son os culpables das nosas doentas, que non son outros que vostede e outros tantos que como vostede pensa. Que tiño a culpa? Home, vai ben, pero que culpa ten ele? Por pensar como pensa, sí señor. Pa, eu xa non penso. Mal feito. Aló, que queres que faga? Que quero que faga? Quero que vote polos nosos e nunca polos alleos, que se convenza de que Galiza debe ser gobernada por nós, que somos os que mellor coñecemos e queremos. Pois, gobernade. Pois vexa, para quen vota, Xa vexo, xa. pois se ve de que se queixa. Dos ladróns, que non me deixan de vir. Para que os vota, No, mira, é mío caralho, traballa. que dá o voto aos caciques, sin ter en conta o mal que a Galiza lle ven facendo desde sempre, non che é persoa digna nin responsable. Os políticos, todos se soden do mesmo feitío. E a túa política é a peor de todas. Por qué? Home, porque de ser todos iguales, todos nos iríamos ferreiros. Unha justicia igual para todos os cidadáns non quere dicir que sexamos todos pedreiros. Nós queremos rispar a Galiza das galoupas de quenes non a saben gobernar, dos que a queren únicamente para jugala. Despois do rescate, nós poñeremos aquelas persoas que contemplen coa mellor xusticia as necesidades de todos nós. Para conseguir eso, o mellor é ir a Madrid, pero armados con boas estacas. Nin así. Non, fai non. Votando por quen se debe e vigilando ben o votiño. Bom, vos sois xóvenes coidades que lle ides dar a volta ao mundo. Pero a mí non me convences, non teña medo. Pois eu tamén lle digo que as persoas honradas non lle dan o voto aos caciques. Pero, que eres, hombre? Mais a Modino, Mais a Modino, que son teu pai, nacín antes que ti. Bueno, pai, levando as cousas a ese terreo. Veña, vamos traballar. Xa me fixaste estirar con todo. Pensando. Unha atención, home, unha atención. O oficio, aunque é algo escravo, non é dos máis ruins. Non me entra, pai, non me entra. Sí, home, sí, se o colleras un chistillo de agarimo, xa dirías como se entraba. Bueno, e se algún día triunfan os homes como a ti, daránnos algunha leirinha ou ainda nos rapuñarán algunha das que nos quedan. No tocante as leiras, nin nos darán, nin nos quitarán. Entón, fillo, que raio de política é esa?
sacar. Meter e sacar hasta que lle ven. Xa sei, xa sei. É que é o que sabe. Pois, meter e sacar hasta que lle veña. É que é o que lle ten que dir. Teño aquí debaixo da lingua e... Fritou-se para o estado. Despois de meter na tenalla a peza que desexas templar, ten en conta que o ar tamén templa. Hai que seguir metendo e sacando coa lixeireza que dice. Metendo e sacando hasta que lle venha. Pero hasta que lle veña o color da perdiz. Como este, non ves? Pois xa está. Bueno, é María Manuela de Cornado. Veuche pagar as trabuñas que lle fixaste. Non a vin. De camiño que vou falar con Xoquín de Coto. Por mor da estivada de Seara, levarei o podón a Taguada. E mentres vas arranchando aí un pouco a forxa e colle un ferro e practica, home, practica. Coidado, pai, coidado cos trapos. Que trapos? Os trapos que nai dixo que ia poñer nas rindixas. Non se lembra? Ten razón. Carolí! ¿Qué quieres, Farruco? Que hai de querer, muller? A ver si quita los trepiños todo. ¿Qué vais? Quitites todo os forrapos, muller. Remane de Leria. Vai regular co can. Anda. Non está o teu pai? Non está. E logo, que lle querías, Xoseiño? Quero darlle unha lección en materia de templas. Pois, non sabía eu que entendera de Ferreira. Mira, Chacho, que non estou pa brincadeira. O caso é que teu pai ten a noxenta costume de templar a cota e non o fío dos podóns. Entende? Por saber que o que ten que templar é o fío e non a cota. Cando metín o podón nas zarzas, rin. Endeouseme todo e quedou todo doblado como unha paula dunha viña. Pois, tes razón, home, tes. Cando veña meu pai, xa lle direi que meta o fío debaixo da auga e que deixe a cota fora. E lo non mo podrías arranxar ti, home? Non, eu non podo. Eu non entendo de Ferreiro. Non me digas. E logo, cada aprendiches nos 2 anos que botaches por aló por calma. Pouco de todo e menos de Ferreiro. E logo, non hai alá toxos que arrancar ou arranquenos coa man. Hai toxos, home, hai. Pero os toxos que polo mundo adiante se encontran non son dos que se dan cos podóns millor ou peor cortados. Son dos que se dan cando se cortan, despexando isto, ves, a mente humana. E logo, que clase de toxos son eses? Bo, deixemos eso para outra oriña. E dime, onde vas con tanta presa? E pa onde che parece que irei? Como ahora estamos no inverno e vivo dun xornal e non hai onde traballar, pois vou alá a casa de tío Mingo, ou da Casa Grande. Ofrecelles os meus braciños para ir cortar ali ao monte unha pouchada de toxos para cocer a noite. Non gano nada, pero a ceniña, eso sí, te me asegura. Os que non temos terras e os que, como a min, bebimos dun xornal, temos que ofrecer os brazos ao primeiro que non os pida. Pola comida
mediña ou, xa sabes ti, polo que sé. Tes razón, home, tes. E non che parece que eses son os mismos toxos que nos firen a alma e hai que ver a maneira de chimpalos? Xa o vexo, xa o vexo. Hai que chimpalos, arrancalos e barrelos da nosa terra, para que non firan a máis ninguén. Pero eu, que non dispoño máis que esa ferramenta que ti tes, mal podo usalo para facer outras cousas. Para cortar e sacrar de toxos fai falta unha ferramenta das que nós non dispoñemos. Xoseliño, dentro de ti hai un home de rexedume galega. Sin faguer, xa se sabe, non? Sempre que ti queiras, faremos, home, xa verás. É tarde. Nunca digas que tarde, nin esquezas, que todos temos as aceitadas ferramentas para loitar por unha mellor vida. Eso sí, hai que sabelas empregar. Non sei se temos ou non temos esa clar de ferramentas das que ti me falas. E ainda que as teñamos que ainda hai diferencia nas tempras, Home, agora de que me falache das tempras, Por Deus, Ramancillo, non modo mes que non teño outro, dalle, home, dalle ao barquín. Non mo queimes, por Dios, Ramancillo, que mo estás queimando, coño. Quem? Quem se queima? Ninguén, nai, ninguén. Vou temprarlle o podón a Xosé e teme que llo queime. Tan mal ferreiro me xulga. Non temas, home, non temas. Ai, Jesús, Jesús, oí falar de queimar e que si la cosa se derretía. Dalle, home, dalle ao barquín. Costoume 7 pisitiñas, As que che daré eu, se non che deixo como a louco. Eso se é falar como falan os homes. E dime, que me conta das eleccións que temos aí á porta? Ben que che me importan a mí as eleccións. Que che parece que triunfarán? Bo, por min, que triunfe que queira. Pois, gustaríame saber a tua opinión. A ver, dime, a quen lle va a dar o botiño? De momento, ainda non o teño pensado. Pois, gustaríame saberlo. Parece que o fillo do muiñeiro de Rodís din que é un chaval moi inteligente e anda facendo moito barullo por aí. Pero que quedo conto entre nós. Quen non coñece, quen vai votar por ele? Xa. Logo, quen se presenta pola outra banda? Non che sei ala moi certo, pero parece ser que un señorito de Pontevedra. Fichar unha vez entre os labregos? Home, non? Pero, sabendo que é un señorito, xa se sabe que ten que ser moi listo, non? Xa vexo que non podemos contar contigo para chimpar os toxos de que falábamos hai unha amiga. Pois, o fillo do muiñeiro de Rodís, por galego e honrado, é o home que nos convén nas cortes e hai que axudalo. Eu sempre voto e votarei porque me mande Don Pepito, o noso cacique. Que ganas con eso? Unha cuchallina de carne, unha taciña de caldo, un chouriciño. Os que no día das eleccións che mercan o voto por unha puchiña de caldo, chourizo, son os mesmos que te condenan a fame polo ano adiante. Desperta, ese calete burritán, desperta. Galiza debe ser gobernada por homes xustos, para que nela podamos vivir todos dignamente. E para eso solamente hai un camiño, meter o voto na urna con conciencia galeguista. Non fale máis de política, que ven aí a señorita Alborada, a filla de Don Pepito, o noso cacique. Desperta, Xosé, desperta. E non lle temas ás persoas por máis nome que elas teñan.
Podo entrar? Adelante, diante. Boas. Moi boas, millores desde agora. Moi boas, señorita Algodadiña. Boas, Xoseiño, boas. E teña presente a fermosa mociña que para entrar nunha forxa non se pide licencia. Tírase pola porta pa dentro e xa está. A falta de costume. Va, que diaño de Berengán. Desde que veu de Cádiz, é o mismo pereso de sangue. Vostede non lle faga caso, non sabe o que me estaba a dicir. Que teño que votar por ele. Eu doulle o meu voto a don Pepito, o seu pai, e xa lle poden dicindo vostede, que comigo que este tranquilo. Sí, sí, e tamén lle podes ir dicindo que che dea máis castadillas por adiantado. Panxoladas a parte, rapaz. Sempre votei, e votarei porque me manda don Pepito. Hecho de agradeceros. Tómame, toma. Canto che debo? Nada, home, nada. Mira ben o que faz, rapaz, que o meu voto non o levas, Mira, entre o que o vende voto e o que o merca, solamente hai unha pequena diferencia. O que o vende é un burro, o que o merca, un inútil. Eu non vendo votos nin merco votos. Ten casta outra. Ten outra, señorita Alvaradiño. Perdón. Perdóname, non podo prometerche que eu para dese xeito. Foi por certa carraxe que me produxo a actitude dese montón de esterco, tan burro como malicioso. Verás, antes de que ti chegaras aquí, falaba como só famos homes. Despois de que ti chegaches, trocouse nun novero de trapos. A culpa é... Non está o señor Farruco? Fala, muller, fala. Sigue. Quería decirche que non ten o pobre Xosé a culpa de ser como é, nin de pensar como pensa. Por Galicia adiante hai milleiros de homes que non pensan, ou que pensan como a Xosé, froito do mal estercado campo político da nosa terra. Según ti, antes de eu chegar, tiña Xosé os seus acertos. Pois ben, a inseguridade dos conceptos e os repentinos cambios de opinión son suficiente mostra de que non hai nel unha conciencia feita, nin sequera restos dunha formación política. Entón, quenes se propoñan acadar votos sans e proveitosos para Galicia, que fagan primeiro sentimentos galegos. Como me gusta oírche falar así. Hasta penso que no fondo esteamos plenamente identificados. Por dous pensamos en Galiza e para Galiza. Se teu pai pensara como a ti... A fermosura da política está na variación das ideas. E as ideas, con tal de que sexan sans e humans, todas teñen proveito. Pero non está teu pai? Non, non está. Deixou aquí a seu fillo para que che sirva da maneira máis satisfactoria. En que se pode sentir que esta alma está quitada? Preciso que lle fagas algo de fío a este couciño. Supoño que non porá reparo por ser esta primeira vez que veño ao ferreiro. A criada foi a feira. O criado marchou pras quintas. Éncheme de delicia que dúas cousas estean sendo honradas como a nunca coa túa presencia. Tan diferentes no xénero como iguais na humildade. A forxa, mais eu. Gracias. Non son eu digna de tanta louvanza nin de tan arrefendentes flores. Bueno, xa de que flores de chamas, tamén che direi que son. Mas non penses que foron prañadas ao tuntún en calqueira prado, silveira ou xardín. Non, foron eternamente prañadas para ti, na planta do máis sincero sentimento. Soamente es para ti. Bueno, Breogán, bueno. Estamos na mitad do inverno e non é tempo de flores. Sendo para ti, non hai planta que non florezca en calqueira teipa do ano. Arranxa o pouquiño, anda. Se ti non me axudas, non poderei compracerche.
Que queres que faga? Pois terás que manexar o barquín. Na mentres eu terei cuidado de que o fonciño non se derrita no lume. Pois xa está dito. Ai, rapata, o xeitiño que lle estás dando ao barquín está facendo que eu me encariñe co oficio que nunca collín con gusto. Pois mira, se eu fora home, de ferreiro aprendería. Se o mestre que me ensinara o oficio fora o fillo do ferreiro de Santán. Como se burla. Moitas gracias, amiguiña, por as flores que me botas. Non se merecen, son irmáns das que ti me botas a min. Que ferreiro podrá gabarse de semellante cousa? Gabaste de que? De temprar un pouquiño con axuda de rapata tan hermosa. Mira que se che vai murchar a tranza. Leonardo! Os ánimos están dentes e o triunfo ha de ser noso. Millor, e non parar de falar hasta convencer a todos. Pa convencer a todos, chegas ti, as túas verbas fan coxe garnal, todos o din. Bueno, estou con presa, sabes? Pois non perdamos tempo. Deita logo. Que non parar de falar hasta convencer a todos. Se non te convenzo a ti, a quen vou convencer? Perdoa, a emoción está facendo que eu diga cousas que poidera ofenderche. Mais ten presente que nada do que digo é currir propósito de facerche mal. Digas o que queiras, pensei que todo é froito do teu humor. Se te empeñas en chamarlle bo humor a miña seriedade... Leonardo! ¡Vamos, enséñate, parda! ¡Que carallo queres, tío! Estírate, home, estírate. Ponte presa. Bueno, esta noite falaremos nas eleccións e de moitas máis cousas. O día está chegando, mas o noso bando xa conta con moita simpatía. O triunfo será noso. Todos son a falar ben de ti, mas do fillo do moiñeiro, do noso candidato. E falarán mañán no adro da iglesia. Falarei, sí, falarei. Pois allí estaremos todos a aplaudir hasta que as mans se poñan como o lombo do sapo. Viva o fillo do ferreiro! Hasta fai unha amiga acariciaba eu a ilusión que lle dera as miñas palabras e non a pouca importancia que lles daches hasta agora. Sempre lle di importancia as túas palabras, porque sempre as considerei como ulvanes de conceptos profundos de sar. Pero tamén te confeso que moita máis importancia lle daría se soubera que de corazón me estás falando. Antón os teña da súa man. Eu poidera poñer o meu corazón nestas túas manciñas de forma que as poideras difullar. Non dubides que encontrarías entre as súas farangullas a sinceridade de todo o canto te estou dicindo. Cando o corazón obriga, non se agarran oportunidades como esta que acaban insultando. Moitas veces nos atopamos e nunca deste xeito me falaste. Unha forte razón, prudencia me aconsellou. Gustaría me coñecela. Verás, está entre a túa casa e a miña. Non se entende. Verás, ti, ademais de fermosura con que Deus se regalou, és culta e de pai rico. Coñecido en toda a Bisbarra polo cacique Don Pepito. Eu, xa ti ves, fillo do parruco, do tío Ferreiro, que non ten máis o día, a auga, a luz, a lúa. Que ben fala.
Alfonso. Parabas con él. Por algo é fillo meu, oh. Como así ti? Falas así. Non falo así porque non sei, pero sinto. Esa diferencia trocada en negra nube de tristura ven tronzando o meu peito desde fai moito tempo as palabras que os escoitaxe. Desde logo, non quixera que esta tía brasileña, Que culpa teño eu de que os meus pais sexan ricos? a mesma que teño eu de que os meus sexan pobres, xa se sabe. Pero ten presente que nada do que te estou dicindo non vai máis aló dunha pequena e anticipada cuestión da defensa da miña inferior condición. Agardo non ofenderche. Por outra banda, cobardía sería que por ser filla de quen son non me dixeras todo canto simple. Cobardía non, tal vez temor a que ti penses que te adoro porque eres rica. Déixese limpo de tales ambicións. Conténtame moito que así me coñezas, Alborada. Ti entendiches verdadeiras labaradas de amor do meu peito. Esos son do meu día inteiro. Alborada do meu corazón. Se a eterna escuridade queres condenar a miña alma, dime que non me achega a ti, mas antes de vos dicir, escoítame, prendiña. Non me atrevo. Fala, fala. Verás, cando me fui para Cádiz, deixei nesta nosa aldea o meu corazón partido en dous anacos. Un anaco quedou na miña casa e o outro... Deixáchelo na miña casa. Na túa mesma casa quedou, a carón de ti. Pois o meu, contigo pra Cádiz se foi. Ben me lembro das voltas vaguas que de agua me serviron para lavar a cara nos locos días da tua ausencia. É que te quero, Alborada. Entendo, pero... Teño para ti, aquí, ao pé do meu corazón, un pote cheo de bicos. Por lo de agora, requisite do texto. Canto sinto ser enemigo do teu pai no tocante as ideas. Mas ti, muller, de san sentimento e clara inteligencia, comprenderás que non o fago por satisfacción dos meus caprichos persoais, senón que o fago na cultura que ha de romper en 100 anacos o xugo que a Galicia lle puxeron. Así o entendo. Sigue, sigue, E en non canto te as deteñes. ideas, Sigue. acaso sexa máis irmá túa que filla de meu pai.
non tes crianza, aprenderás. Os pobres non somos fume de carozo, ni cheiro de vacas mortas. Ben se pode aturar a cara do noso. Somos xente como outras. Que te sentes, hombre, como isto? Queres que te diga unha boufada? Os berros da túa brutedade, a miña brutedade despertar. Que vostede me chame prove, e si, despreciativamente, non me ofende. Mais eso de fame... Vaya sabendo, señora Marica, que na casa deste ferreiro sempre se come un panciño quente, moi honradamente gañado por estas escravas mans que equilibran. Va. E non esqueza vostede que hai moitos pobres polo mundo adiante que por dentro son tan ricos como que a lisquera que mellor vestido vai a por fora. Por máis que fales, o teu fillo non se salirá coa súa, non? Señora Marica, o seu desprecio estáme facendo despertar. Os que nacen para dormir sempre nunca ollo sabe. Pois xa estou desperto. É certo, sí. É certo que os jóvenes temos o oficio de escuchar os ollos a realidade de todos os días. Mas non facemos para dormir, como moitos pensan. Facémolo para non ver as injusticias que connosco se cometen a diario. Ah, pero... tamén o sabemos abrir a tempo, señora María. E cando pensas deixarme sair daqui? Cando remate de falar, que xa estou arrematando. E xa disposto a non seguir os ollos pechados, señora Marica, debo pedirle que me pague o que me debe. Que eu che debo? Sí, señora Marica. Pois non me acordo. Ah, creo. Os ricos nunca se acordan do que lle deben aos pobres. Por vostede débeme... pouca cousa. 2 calzas de Aragón, outras tantas de Sacha e unhas carbuñas de Foncín. Pois pagarei ahora mismo. Tanto antes o faga, mellor previr. Pero eu como son un home xusto e razoable, si vostede non me pode pagar todo xunto, A min sóbrame cartos. por mételos no cu. Mira, eu non a voto, señora Marica, pero a portiña terá a ver. Si ti tuveras unha filla e eu un fillo, e o meu fillo se quixera botar a túa filla, ti que facerías? Jo, eu moer de costillas a paus ao meu fillo. Entonces sí, Raio. Entonces, por que che parece tan mal que eu defenda a miña filla? Porque nadie lle fixo ningún mal. Porque cheguei a tempo, que se non chego a tempo... Vostede veu mal, señora Marica. Vostede veu o fume da riqueza nos ollos. E iso é peor que o fume dos carozos. Bueno, mire, eu non agoto, pero xa que dixen antes que a portilla ten a ver, Centellou! E un traspiccio no fucillo na lama!
Pero mira como quedou. Este llenume de golpe cortouse pola mitad. Unha prova máis de que non sirvo para ferreiro. Sí, home, sí. Achégate aquí, home. Como se che ocurreu facer llarbeiras á filla do cacique? Góstame, se ela me quere. Será un amor pasaxeiro dese. Tratará, mas eu penso que me quere de verdade. Estás seguro? Estou seguro. Ti é ela? Sempre a quixen. Cando en imaxes penso, a imaxe da alborada vexo. Bueno, pois, se a queres, adiante con ela. Claro, a rapaza é cheia. E se ti a queres, non hai preocuparse. Cando chegas a home, hai que pensar que non se pode andar pola vida sin arrinchar de diante e para atrás. Eu acolcharemos o manto da paternidade. E ti, como fillo que és, e ela, como nora que será. Esta axuda moral que vostede me dá faime corochas dentro do peito. Bueno, os pais coidamos que os fillos nunca chegan a homes. Pero xa que unha vez que chegastes a home, compre que che diga que te apoyarei en todos os terrenos. Hasta nas túas ideas, porque sei que loitas por Galiza con sinceridade. Viva Galiza! E volvendo ao punto da rapaza, pensei que che cae ben. Quen lle dixo a vostede? Bueno, un que non é parvo, é de algo. Pois, xa que a nai colleu a cousa do revés, anque do caso bote man para desprestixarme no campo da política, convén que vostede polo de agora non lle aclare as cousas. Moi ben. Pois, vai hasta ali á cociña a ver se está tú a nai. Don Farruco, centello, que lle fixo Breogán a alborada? Se queres beber en fonte limpa, vas e pregúntalle a ela. Ten a aldea enfermorizada. Como foi o caso? Fez Se todos somos a barullar, vai parecer esto unha feira de porco. E contenme, tío Farruco, contenme. Como foi o conto? Eu non podo creer que Breogán se pasase coa filla do cacique. Home, pois eu... Que ocurreu aquí? Vamos a ver. Que ocurreu? Parece que o metan entre ferros do sempre. Porque
fillo, é o mismo pelexo de sempre. Se eu non chegara a tempo, nai querida, o Breogán tiña bola apretada de tal xeito que ela non se pudera remenxer. Se eu non chegara a tempo, a estas horas estaría como un figo maduro na gorxa de Breogán pasada. Bueno, eso de papada. Dime, Farruco, discances que son coñecido en Madrid e que por ser ali coñecido son o cacique desta bisbarra. Eu non esquerzo nada, señor, eu non esquerzo nada. Pois quero decirvos que xa lá en Madrid todos cantos falaban comigo, o facían coa cucha na man. Non consentirei que se me perda o respeto nesta nosa aldea. E logo, a ese lorcha do teu fillo non lle abonda facer má contra na política, senón que tamén se propón lixar a honra da miña filla. Vos esquecedes que non hai máis que dous homes nesta aldea a quen lle debede o maior respeto. O señor Abade e eu. El, administrador da xusticia divina. E eu, administrador da xusticia da terra. E logo, é ou non é como eu digo? Claro que é. É que raio de justicia se pode esperar dos que queredes contentar ao povo cun zoco de bidoeiro. Mire, don Pepín, eu sempre o respetei. Pero se me ven con panxoradas, é moi posible que se desencadee nesta forxa un relaxado furacán de justicia ferreirada que non quede ferro, nin fonciño, que non vayan en percura desas focas e cabeza caciquilla. Moito ollo, Proviño. Anden con cuidado, con moito cuidado, que o povo dorme, sí, pero se desperta. Mira Ferreiro, que se non te pasen razón, para enche pechar a forxa, me cago da hostia. Poucos cremes. Non sei que en raio regaia tantas frutas. Quen diría? Cando eu andaba lá por Madrid adiante, a miña cabeza era o miquiño ca cabeza dun misto. Nun santiamén e na primeira rescada xa tiña os miolos acesos para facer milleiros de discursos. E que discursos aqueles, miña naiciña querida. Cando en cando podo descurtir a imaginación. Pai, mandou que chamar? Sí, diz que a súa mãe que te mandara ali. Ten que ser do camiño. Sértate aí, quero falar contigo. Sempre lendo, non é así? Por non perder o tempo. Bom, o moito ler, mucho ordenarse. Outros len máis. Pois chameiche para dicirche que moi pronto chegarán aquí os guardias o fillo do Ferreiro. Preso? Por qué? Non te alforito. É o mesmo de orden para que o prenderan. Non lle aprobo o feito. Non che pedín opinión. E vos será que non te acostumbres a
a non reprobar cousas que de meu pai sexan obras. Non podo remediar. Accións inxustas nunca contarán coa miña aprobación. Bom, son cousas da política. Na política tamén existe honradez. Va. Eu teño as miñas ideas, é certo, mas nunca botarei man de unha injusticia para impoñer o meu criterio. Ai, que raro, rapaz. Dixaches que tes ideas políticas. Moi ben definidas. Ademais, por que non había de telas? Farta-me un raio se tal non sabía. As mulleres nacen para ser nais e máis para facer o caldo. Se nacemos para ser nais, xusto é que procuremos un axeitado sistema de vida para os nosos fillos. Con cosa, Teño 22 anos, pai. enche pincho da primeira mofetada, E as túas ideas asemellanse ou non se asemellan a mí? Non se asemellan. Difiren na forma e no contido. As ideas de vostedes son a noite e as miñas ideas son o día. As súas ideas non fan unha idea e as miñas ideas unha idea son. Pois non entendo. Tampouco eu entendo a vostedes. Vaite daqui se non queres que charren unha xunta de boquetadas. Que raio de terminoloxía é esta? Pola aquí, espera. Diga, pai, diga. Tes que decir de Breogán todo o canto che fixo ou intentou facerche na fora. Pero, papá... Sí. Tô digo. Está ben, diré a verdade. Nada máis que a verdade. Sin acorramentos nin arrobeo. Nada máis, pai. Nada máis. Eu non entendo a xuventude destes tempos. Ela é o día e eu son a noite. As ideas dela fan unha idea e as miñas ideas, según ela, son nada que vai para ningures. Ideas políticas, a miña filha. Século cochino. E que estás facendo, Pepito? E logo non ves, miña prima. Estou parindo outro discurso, botando para fora dos miolos unha verdadeira peza literaria. Se as túas palabras foran pronunciadas sin papel, convencerías máis, serían de máis puxanza. Encarta, marica, encartas a lengua, muller, e non entendes estas cousas. Ai, como che subiaron o discurso que ceibaches no baladro do Adro. Todos eran a reír de ti e a decir que falabas por música. Os padres, os brutillos, os que nin comer saben, son os únicos que soen rirse de mí. Pois, o crego tamén se reu moito. Que? Todo o mundo? Bah! Pois, o que é home para facer un discurso tamén debo de selo para ceibalo sin papel. Moita volta lle das ao conto, meu tempo. Non ten máis que facer que pensar na teoría que no ano da igrexa me fixeron eses desvergoñados. Canta sangre teño no corpo, amontonouseme na cara. Nos anos que eu teño, na miña vida, pillín vergonza como ela. É que raio ten que ver a miña cuestión coa sangre do teu corpo. Non dis cousa con cousa, marica. Non das unha no clavo. Nós, os políticos de fama, para non perder puntada do que pensamos decir, acostumbramos a falar co papelillo llano. Así van os músicos. Así vai a porra. O conto é que o fillo do ferreiro, que falou un pouquiño antes que a ti, gustou a todos, gustou a rabear. E logo... Por que sabes ti que gustou? Porque, sin saber o que eu facía, tamén eu aplaudí.
fala ben. Pero xa veremos en que remata ele mal o seu discurso. Saleu ou non saleu a criada por recado po alcalde? Bo, xa ten tempo de estar de volta. Foi a cabalo da besta. Tes aí na cociña ao boticario. Diz que quere falar contigo. Pois vai no pasar, anda. Como se atopa de saúde o bo amigo e máis grande político dos nosos tempos? Moi ben, don Solano, moi ben. Sente, sente, sente. Que tal, que tal? Como anda a botica? Vai indo, don Pepito, vai indo. Que hai peste de saúde na xente. Non enferma ninguén. Hasta dá escupro ter botica. Sí, sí. Nestas parroquias sempre foi a xente moi rexa. Aquí non morre a xente, acabas. E como vostede ben comprenderá, ao que se acaba non fan falta medicina. As que nunca fallan son as ragañeiras do otoño. Va, todo lle remata cuns cuantos xarabes para escorrentar un que outro lapo que se lles apega na coxa. Total, nada. Diga vostede que os xarabes son feitos por min e véndoños a bo precio, que senón... Bueno, a cuestión é ir vivindo. Eso mismo, ir vivindo. Pois, se sei que lle choveron a vostede moitos ovos podres cando teivou o discurso no algo. Va, rapasadas. A cantos veñen á botica, lles fago a mesma pregunta. Quen vos parece que triunfará nas eleccións que temos á porta? Os centelludos, como separados entre si estuveran, danme sempre a mesma resposta. Agardamos que triunfe o noso candidato, o fillo do moiñeiro de Rodís, babosos. Don Pepito, esta é a música que se escoita en todas as parroquias. Non desfíe, don Solano, non desfíe. Entendo moito de política e sobra martimañas. Se non queren que os vote a pedir limorna polas portas do mundo, terán que darlle voto a quen eu lles mande. Un máis e outros menos. Casi todos me deben cartos e favores. Señorado! Que queres, cacharuxa? Achégate, muller, achégate. Díxome, señor alcalde da vila, que este usted moi tranquiliño, sabe? Porque a mí me meteu nas mans esta casa pa vostede. E meteuche nas mans. Sin dicirche siquera. Ai, señor amo, por Deus, que outro rosario non rece si tal cousa me dixo. Supoño que non sería a mesma que para vostede levei. Sabe, meu amo, a de vostede era algo máis vermella. E se o meu amo non se opón, irei a cociña correndo. Estrelle. Repare vostede que aínda non estrei os porcos nin botei as ladras aos cursos. Oh, vaite lá correndo, rapaza, vaite lá. Non sexa que os porcos da ceba non morran de debilidade. Que parviña é? É unha brutiña así. E hasta teño a impresión de que é pouco inteligente. A vostede, que lle parece? É o retrato máis nítido, máis logrado dos que definen as eleccións. Con licencia de vostede, vou ler aquí esta cartiña que me remesou o novo alcalde. Pero rápido.
Pepito, mira que querer botar esa filla de vostede na forxa, bueno, merece cárcel por resto dos seus anos. O conto da forxa é unha moi ao pelo. Aproveitaremos a ocasión para desprestixar o campo da política e metelo entre ferros hasta que pasen as eleccións. Leña, Centella, leña! Vostede é o mellor político do mundo. Eu sempre o dixen. Aquí sempre dixen muitísima. Tamén, se perdemos as eleccións, terei que pechar a botica. Teño moito estudio, xa se sabe, pero non tuve paciencia para agardar polo título. Como vostede... Pero tiene o castigo. E logo vostede non se lembra, home. Eu era capador. Cando meu pai morreu, que era o mellor boticario da Bisbarra, puximo frente da botica, gracias, claro está, aos amigos da nosa política. Fun saindo pa diante sin que nadie me estorbara. Nin estorbará ninguén mentras eu viva. Boas tardes, teñan vostedes. Boas tardes, teña vostede, almoradilla. Aunque fora mi irmán, xúrolle que non o sentiría máis do que sentín. Pode creer. A que se refire? Ao percance aquel mulleriña, ao que lle quixo facer o baboso ese do Breogán, o lacatán ese na forxa. Ese conto non ten franculla de importancia. E saberás, tío, que dixo. Esta miña filla non ten o sentido de honradez, Centella. Non fale vostede así, e non esquenta que non temos máis crédito que aquel que o mundo nos quere dar. E vostede pensa que eu agarro con honradez que me queiran dar as linguas do mundo? Non, señor, non. Cando non se teñen lisos na conciencia, non hai medo a murmuración. Con permiso. Que me cae o conroibo encima, tal cousa lle entendí. Pois non importa o que lle pasou na forxa. Importa, sí, importa. Procura disimulalo, eso sí. Tal vez sexa pola moita vergoña que lle dá. Por eso coida que sexa así. Bueno, don Pepito, se a vostede lle parece, voltaremos a camiñar ao carro dos negocios. O carro de que? Xa que lle chamei carro, adiante co carro. Eu poñerei as rodas, vostede, para ter dereito ás ganancias, poñerá o chineiro. Conforme? Home, imos ver que claro de carro é ese. Vostede ben sabe das moitas voltas e reviravoltas que levo dado para chegar ao casamento coa súa filla. Ela sempre escapou de min como de can rabiado ou de ovella sarnenta. É certo. Mais agora que ela anda de boca en boca como muller deshonrada, eu, dando a vostede unha mostra máis do firme afecto que a esta súa casa lle trae, estou disposto a poñer un eterno tapón a cantas bocas están cuspindo neste seu santo fogar. E como? Casándome coa súa filla. Canto antes mellor. Pa min non é marchoio. Pa ela, negocio redondo. Pois, home, si ela quer... Va, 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 va. Va, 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 va. Cansados estamos de saber que a rapaza non me quere. Pero, se vostede e a mala señora Marica e andan detrás con conto, hasta facerlle comprender que debe casar conmigo. Vostede dígalle que somos moi amigos e que non me pode fallar neste favor que lle pido. Bueno, pois, xa veremos de que maneira. Non se me pare vostede coas maneiras. O asunto resólvese co casamento. Dentro da legalidade, Está ben que se fale con Pepito, pero non
non esquenta que dentro da legalidade levamos desfeitas moitas urnas para asegurar os moitos triunfos que tuvemos en distintas eleccións. Vostede é o pai verdadeiro da rapaza ou é un borroas calquera? Home, pareceme que son o pai. Seguro? Oh, polo menos así dimos veciños e vai a miña muller. E sendo vostede o pai, non se considera bastante home como para pasar a casar conmigo. Quen manda nela, burricán? Quen manda nela, borroas? Vos xa está pensado. Polas boas ou polas malas casará con usted. Eso corresponde, don Pepito. Eso corresponde. Se non quere ir á iglesia para casar, levaremos a raza. Tirado por un carro de vacas con 4 pobres. Pepito, ai Pepito, Que quere, maricucha, que quere? aí están os guardias co fillo do ferreiro. Adiante, adiante. Correndo, señor Adiante Marica. cos guardias a máis co peixe. Correndo. Pois é si a cousa, don Pepito. Que si mismo é a cousa. Así é, don Solano, así mismo é. A cabeza do home este é un cabazo cheo de verdes. Boas tardes, veñan vostedes. Veñan vostedes con Deus. Aí, machote. Ti non está machote, pero vale. Sempre, Santa, sempre por aí. Sempre. Mariquiña, pon unhas cunquiñas de vino, vamos. Ahora mismo vine. Que tal? Que tal? Como vai por aí? Pois sin variantes, don Pepito, sin variantes. Oh, as vilas non son dos días de feira, que a elas chegan por moro das aldeas, son corpos mortos e plantas murchas. Que cousa. Vostede é un guardia poeta. Sí, señor. E sabe vostede por que lle digo isto? Sinceramente, porque son persoa autorizada para lle dicir. Teño moito sentimento para compor verso e facer poesía. Por si esas cualidades eu tuvera, podo asegurarlle que están ben dormidas. E o señor alcalde? Señor alcalde, a lo quiere. Mandoume para vostede moitas e moi sentidas lembranzas. Deu-llo par. Levan a cadea o peixillo este, non si? Así é, don Solano. Nesto consiste a nosa poesía, meter brillantes na cadea. Esta clar de peixe ten moitas espiñas. Non se deixará papar por un ruín pescador e peor boticario. A ver se te ríe un pescozón que che paga mi caro echando cuarto, vamos. Non che aconsello semellante empresa. Que non, pois non cho sei, Vayan bebendo, vayan. A mí bota a taza chea que teño sed. Bueno, don Pepito, que lle parece se lle tomamos unha pequecha declaración a súa filla? Parece moi ben. Mariquiña, tiña a rapaza que veñamos. Dalle moita vergoña declarar. E a
cousa non é pa menos. Bueno, quixera saber o porqué deste vergoñento espectáculo. En fin, quixera saber o porqué se me leva ao cárcere. Pois, señores guardias, churá. Se quere, obriga non ten. Pois vai preso por dúas cousas repoludamente serias. Por votarse e por querer facerlle mal á filla de vostede na forxa. E además por ceibar un discurso político no adro da Iglesia, no Campo Santo. No Sagrado Campo, que crime! Pois xa che dixara. Dígate que é iso. En canto a súa filla, ela lle dirá. En canto ao discurso, tamén vostede fixo o mismo. Non fixeches o mismo que a min unha hora antes. E que che importa que outros o fagan? Máis nin menos, cada un, e todos somos un. Ademais, tanto o señor Xuez como o señor Abade saben moi ben que don Pepito nada di no adro por máis que fala. Xa sabemos que nada di, pero fala. Pois se paro, digo! O señor guardia non di o mismo. Sendo eu a mesma autoridade reconcentrada nun corpo vestido de guarda, non consentirei que as miñas verbas sexan levadas ao terreo da malicia. Que eu quixen decir, chaval, é que don Pepito nunca diría no adro cousas que poideran ferir a dignidade dos mortos nin as virtudes dos santos. Moi ben falado. Porque sei o que digo! Porque lle deixan dicir o que quere, que non é o mesmo. Que sí, que sí. Orde! Vamos. Se meter un ánimo morto. Séntense vostedes. Séntate ti tamén, séntate. Gracias, eu non estaba sentado. Pois non considero xusto que este baboso se sente entre nós. Manteime sentarei, señor Solano. Orde. Vostede, fora un pai forte, un home de osos malditos, non consentiría que a súa filla salira cos seus nimiños e os seus caprichos. Vou por unha silla para ti. Non, non vayan. Séntese vostedes. Séntese. Os señores guardias queren que lle digas como foi o conto. Aquel contiño que pisabas. Que lle fixo ou lle fixo facer Briogancho na forxa? Procure dicilo todo sin que lle puxa a vontade. Pois a súa declaración veída e tiña as mans do señor Xuez. Non che dea vergoña ninguna, muller. Anímate. Non ten de que avergoñarse. Que non esqueza que está en xogo a súa honra e malo nome desta súa casa. O que diante de un xuez ou de Deus mesmo diría, direi aquí para vostedes. Así mismo debe ser, señorita. Agardamos unha perfecta declaración. E sendo unha declaración ben feita e rouquiña, na que diga algo demais non ten pizca de importancia. Vamos, pequena, vamos. Anímate, muller. Rompe, muller, rompe pa diante. Non teñas medo, que estamos nós aquí. Pobre Galicia nai. Véxoche a cara enrugada e a cabeza entre fíos brancos escondida. Sinal dos teus fondos sofrementos.
eu menos. Eu tampouco. Eu non sabía, dime logo o que fixera. Pois eu xuraría que oiga pronto. Oh, ti estás mal da cabeza, Pepito. Con Breogán, con fillo do Ferreiro, están vostedes facendo a máis noxenta injusticia. Xuro que nada malo me fixo na porta. Por consiguiente, pido a liberdade para Breogán. Vostede é parvo ou non ve? A que espera para dar indo la basada xa? Mira ben o que dis, nena, mira ben o que dis. Supoño que non me chamarían vostedes aquí para que estén con mentiras as ideas políticas de ninguén. Señorita, tomo moita pasión nas súas verbas. Certamente, moita pasión. Pasión justificada únicamente en defensa do seu pai. Non sendo así, non Ainda é o ben. que a meu pai perjudicara, non quero na conciencia os lixos de unha falsa declaración. Por outra banda, non hai nas miñas palabras esa paixón de que vostedes falan. Hai celo justiciero, simplemente. Eu non entendo isto. Para que deixan parar vostedes a este home? Ou somos todos iguales? Se todos somos persoas, todos temos dereito a falar. Que se hai alguén que non se sinta persoa, que se vaya. Bueno, señorita, aceptemos que non lle fixo ningún mal na foxa, pero as intencións... Nin me fixo mal, nin lle ten intención de mo facer. E logo, para que berraches? Se xuro que non me fixo mal, a ninguén se lle ocurrirá pensar que berrín para pedir axuda. Anda, raio, ahora sí que me destes toda, muller. Quéreme facer creer ti a min que eu non estou en berrar? Don Pepito, eu non entendo isto. Hai moito engadello nesta cuestión. Opino que debemos facer nós a declaración e despois facerle afirmar a ela. Sería correcto e democrático. Se é así, escribirase con letra vermella. Temos ou non temos dereito a elegir os diputados que mellores nos parezcan. Pregúntenlle fixo ao seu pai. Temos e non temos. Eses dereitos son solamente vos que sabemos escoller. Que temos? Mentras que vostedes andan na política, non queren que nela se meta o fillo do Ferreiro. Vostedes teñen libertad para falar, pero non queren que a teñan os demais. Que xusticia é esa? Pois que se valen de tan noxentos procedimentos para impoñer as súas ideas, nada teñen de políticos nin de persoas honradas. Como fala? Señor Herván, non lles parece que a rapaza fuxeu da cuestión e xa está falando máis da conta? Fuxeu de todo. Ben sabe o que fai. Está visto? Esta miña filla pasou ao bando dos meus enemigos. Se este home vai a cadea, eu mesma espallarei por todos os fogares da aldea que foi meu pai o único causante, sin outro motivo que encadear a todos os que se interpoñeran nas eleccións. Esta miña filla lo creou o que raro temos. Vostede quere quedar ben cos seus amigos. Xa
Estuvo moi ben a cacheirada que lle arrimou. Sí, señor. Agarrádeme que o mato. Pepito! Que queres, María? Que queres? Está aí o Ferreiro a mala súa muller. Hai mala sentencia. Pois, fainos pasar, amo. Non me escucha, cada vez. Agarrádeme. Con Pepito, agárrame que o mato. Como chascollamos. Estas cousas hai que arranxalas con política, don Solán. Guíese por mí, Juan. Señores guardias, para por favor. Métanse co peixiño aquí neste cuartito. Vamos. Estas cousas arréglanse ou non se arreglan. Pero para arreglarlas ten que ser a fungueirazo limpo. Non. Oxe, lambeu usted unha cacheirada verde, non é así? Non se nota. Lambín boa por certo. Pois mañán, se o caso se dá, lambe a el de vostede e puntiño a rematar. A política é así, amiguinho. Hai que ter paciencia cando as cousas salen retorcidas. Tamén ten vostede razón, don Pepito. Bueno, dei contra hora. Adeus, home, adeus. A moquetada que me rió o baboso ese sería moi política, pero de diplomática parta unha centella viva si pinga tiña. Bah, que sabe ese brutiño de política, sin decir cousa, bom, como patada de burra, e xa está. Que brutiño, que brutiño! Cuánto se está ocurrindo aquí? Caras lavadas tedes que ter para entrar. Vaya, señora Marica, vaya. Non, señora Marica, non. Non viñemos aquí polo justo que nos vean. Ni por facer de achegada a sangre a ninguén, non. Vimos a ver se quitamos o noso filliño da carta. Pois pa eso vais ao xulgado. Escoite, señora Marica, escoite. Va. Non veñen aquí co gusto de oír hornear. Ai, señor Pepito. Que vos trae por aquí? Ai, por Dios, quita o noso filliño da cárcel, por favor. Quita o noso filliño da cárcel. Ai. Érguete, muller, érguete. Xa che teño dito que estas cousas non se piden a chorar. Mesmo parece que tuveras un porral de cebolas diante dos olhos. Non fan máis que deitar. Don Pepito, que é unha almiña de Deus, se algo pode facer por nós, facerao sin que de xiollos se lle poñen. Non é certo, don Pepito? Pois claro, sería mellor, don Pepito, que as mulleres se foran para a casa e arregláramos isto entre homens.
Pois parece moi ben, sí. Mariquiña, vaite para a cociña. E ti, vaite para a casiña, que dun mirar de mans xa estou eu alá. Paga, don Pepito, paga todo canto foi. Ai, fillo querido, Dios te agarde. Ai. Sértate por aquí. Bueno, pois coa súa licencia... Non te sentes aquí nesta silla. Séntate aquí. En este banquiño, antes está máis cómodo. Con calma sufo estes algaxes, pode que gaño ceo sin ir moito á misa. Vostede perdoe, don Pepito, pero eu, bueno, non sei como os comenzar. Claro, por labregos como min, emprecidos pola labor cotidiana, non coñecemos nada daquelas verbiñas fermosas que suían usarse para pedir, pero claro, cando a necesidade obriga. O grano, non perdamos tempo. Cando pensas ceibarme fillo? Que me digo? Pero vostede é cuervo ou falso? Que é iso de parvo? Non perdamos tempo en cativeces. O gran, o gran. E ti coidas que depende de min a liberdade do teu fillo? Pois eu creo que non vou fora de camiño. Sinto moito que teñas unha cabeciña tan fueca que non che deixe ver o que está á vista do máis parvo. Que eu que teño culpa do encerro do seu fillo. Bueno, Pepito, bueno. Que é iso de Pepito así así? Non cho consinto, E procura tratarme con respeto debido porque senón... Non se alcoite, hombre. Comprenda vostede que non é posible botar de un man de outras verbas que aquelas que atopamos nos gran da terra. Vostede, onde isto é de leyes, ben sabe que todo aquilo que non sale das nosas leiriñas, apuxado por tantas leis naturais que eu descoñezo, é cousa regada pa nós por labregos, que por feito de selo pasamos a vida entre animais. E punta a cabo do rabo do ano non oímos máis que ruídos de vacas e horneos de burros. Por xe música! De música non falamos. Non coñecemos outra máis que a dos paxarinos e a das sachas e ligóns que se mezclan cando cavamos a terra para sacar o panciño para manter a canto garopín. Que viven mofándose de nós. Abonda, abonda! Si andades sempre entre ferros e vacas, de por forza tendes que ter moito de ferro e moito de... E va, Coño, dixéxelo ti! pois pode que teña vostede razón. Por eso eu son algo animado. Algo! Refiérome á brutedade, sabe? Á miña brutedade. Bueno, non me sei explicar moi ben. Comprendo, Tom, comprendo. Vostede non o dúo. Sabe moi ben que as vacas escorren. E as bestas oncean cando lle gritan as crías. Sei, home, sei. E logo, quen se atreveu a sacarlle a cría a este animal? Non, Farruquiño, non te poñas así. O teu fillo non che merece o cariño que lle ten. Non che merece.
instinto máis fero da besta máis salvaxe. O teu fillo Farruco é un ricato. Para que raios se mete en política? Para que queremos nós esa Galiza autónoma e feita? Abonda que sexa meu fillo para que eu non lle vexe eses defectos que vostede lle encontra. Pois se non se metera en política, estaría moi tranquiliño na casa. Carallo, pero vostede, ben metido que está en política, está tranquiliño na súa casa. Pero eu son el. Pois era ele. Sí, Pois abonda, o teu fillo, por meter o fucido donde non debeu metelo, está preso por orden miña, para que sepa. E non contes con él hasta que pasen as eleccións. Abonda de risa, don Pepito. Abonda de risa. Eso, don Pepito. Unha cousa non ten que ver coa outra. É a cortesía sempre, sabes? A burla que está facendo vostede de mí está me poñendo o corazón en bocha. É un home co corazón en bocha, don Pepito. Mira, non dispoño de máis tempo para aturar parvadas, así que... Cando me saiba o fillo? Pepito, cando? Home, Cando me saiba o fillo? arreda, Farruco. Arreda ese trabuco que esa xente non vai a misa, Tes un minuto para contestarme a pregunta que che fixe. Bueno, pois... O teu fillo chegará a casa antes dunha hora. Seguro? Segurísimo. Pero, Farruquín, non contes a ninguén estas cousas, E non me quite o don, que me estás perdendo o respeto todo. Deso xa falaremos. Se o meu fillo non chega a casa antes dunha hora, é moi posible que dentro de dúas non deixar máis o sol que nos alumbra. Deícalo, Pepe. Deícalo, niño. Será-che saudable que non esquenzas a promesa que lle acabas de facer ao ferreiro de Santana. Que frío teño, gente. Como vostede diga, don Pepito. Dempois de boas cavilacións de bo político, dei unha artimaña que nos ha de ser moi boa para todos. Vostedes díganlle ao señor alcalde que estexa moi tranquilo, que todo ha de salir como nós queiramos que saia. En canto ao rapaz, despois de que cambie eu con ele por aí 4 cousas, abrirei a porta para que se vaya. Se vostede o dispón así, Vostede verá. nós estamos aquí para facer o que vostede nos manda. Toma, si non saes pola porta, procura facelo pola ventana. Agardo facendo pola porta, pero... Eso penso eu, pois, os guardians xa se foron. Canto sinto que pola miña culpa estea sufrindo. Non repares niso. Agora, para desprestixarme no campo da política, din que che
quixen facer mal. Deixa todo eso na miña conta. Cando a hora sexa chegada, todos han de saber a verdade. Non, hai que pensar. Ven acá, rapaz, ven. Achega. Senta, tanta, senta. Moitas gracias. Está na tua casa. Alegra, toma, alegra. Non ves que te vou a poñer en liberdade? De que me vale a liberdade que vostede me poida dar? Como, como? Como dice? A ver se te deixo aí dentro para sempre. Non esqueza que nos cárceres onde se rebustecen as ideas dos homens, cando de verdade se teñen. Rapaz, es home de alma fría. Non lle digo que non o sexa. Para as almas dos que sufrimos, poucas veces hai quentura. Queres un trajillo de sangue? Graciñas, non bebo. Erbo político, Se vostede o di, Ah, pero eu tamén xo son, non o nego. Pois, ter dous camiños. Ou deixar a política ou marcharte da aldea. En virtude de que lei Da miña! Baixe da burra, non Pepito! Baixe da burra! No tocante a política, vostede é un monifate! Un monifate! Non comprende! Vostede é un noxento resorte nas mans dos que teiman en descoñecernos como pobo de caracteres ben definidos, dos que descoñecen a nosa xeografía, a nosa realidade, os nosos costumes, a nosa idiosincrasia, o noso xeitiño de ser. Miserables! Acabouse! E non esquezas que está na miña casa, Para todos de... Está na miña casa! Porque vostede quere. Son o cacique! Un miserable, xo Mentira! sabemos. Verdade! Dame probas, a ver. O galego que cotiza os seus connacionais no campo da política centralista como a rebaño de ovellas aínda é máis que miserable. Pero acabáronse, Acabáronse pa sempre os botiños de rebaño. Onde raios aprendiches a falar desa maneira? No libro do mundo sempre se aprende algo. Pois vou facerche unha proposta moi honrosa e proveitosa para ti. És home xoven e moi capaz de gañarte a vida con brillo de moi bo comerciante. Moitas gracias. Non se mereces. Estou facendo xusticia. Poñerei nas túas mans os comenzos para que poidas chegar a ser un home de diñeiro de grandes negocios. Vamos a ver, rapaz. Cantas pesetiñas che fan falta para que te me vayas da aldea e nunca máis te me metas en política? A proposta é simpática e grontosa. Como non ha de ser? Xa moitos quixeran, non? Pois, ofrezca vostede algo, ofrezca. Dareiche 3.000 pesetiñas. Son poucas. Como? Parecenche poucas 3.000 pesetas? Pero ti sabes contar, rapaz. Home, por eso sei que son poucas. E logo cantas querías? 5.000. Ti estás loco. Pero ti pensas que as pesetas que son de lato? 5.000 pesetas. Por menos non se pode vender unha idea. Que idea, burricán, que idea? Eu teño moito cariño á miña idea, señor cacique. Porque eres un burro.
Cariño hai de. O cariño teñen aos porcos e máis ás vacas, que son os que dan os cartiños. Por que é político vostede? E ti pensarás que é por cariño á idea. E logo, por que? É por aquilo de ir á vila e sentarse á mesa coas máis altas personalidades. En fin, a política é boa para nós, para a xente de carne. Sírvenos de divertimento. Bueno, e pasas por Estremino ou los pasas? Non, non lle paso. Onde vas? En vista de que non nos poñemos de acordo co conto das pesetas, vou me meter no cuarto. Supoño que non me temerá vostede. Este centelludo encariñouse co cuarto. Que frío, Pois trato feito. Pero baste ir hoxe mismo da aldea, Hasta que pasan as eleccións, non si? Así mismo é, hasta que as eleccións pasen. Conforme. Toma, centelludo, toma. Ceiba unha boa gargallada e contiño a rematado. Hai tanto dinheiro. Por que, Pepín? Home, 5.000 pesetas, creo que lle fan corochas ao máis pintado. Pois non é conto de rir. Pa mí, que tuven que muxir o peto, claro que non é conto de rir. Pa ti que o enches. A petuña, 5.000 é lisca, Bueno, xa verei o destiño que lle dou a estes cartiños. Por min, pódonos meter en foguete de 3 estados. Inda vai volver Farruc. Vaiteme daqui, Vaite xa. E non te me pares con ninguén polo camiño, Teño antoxo de que chegues á casa antes de que pasen 5 minutos, Bueno, pois... Vaite xa, vaiteme daqui. Moitos pensan que a política non fai sudar, pero fai sudar, si fai. E como estabas ti metida neste cuarto? Ya se sabe, niña Rosa. Por eso levaron a preso. Se non se meter a papilla do cacique. Por algo foi preso. Abrid os ollos, veciños, e votade por quen vos manda don Pepito. Quen vos fai favores como él? Si queredes unha fonte na aldea, quen vos la vai montar si non é don Pepito? Si des o cárcere, quen vos vai a sacar si non é don Pepito? Pero, que falas ti, lombo de can? Por que non vas barullar o cortello dos porcos? Si non sabes o lugar que che corresponde, elí é o teu sitio. Veña, hombre, fora, fora daqui. Fora. ¡Todos a votar por don Pepito! ¡Vamos! Veciño, hai que decidirse. E si perdemos, poñeremos os peitos por diante como si ganara. Claro que sí. Sabedes por que levaren o meu fillo preso? Sí, que por meterse coa filla do cacique. Por non foi por eso, non? Porque iba a ser. Esos son calumnias caciquíes, seguramente. De algo hai que acusar, xa se sabe. Mais o fin que se percura encadeando o meu fillo é o de obrigarnos a votar polo cacique ou por quen é normal. O meu rapaz sabe moito.
meu fillo é o único que nos mostra o carreiro que debemos escoller para seguir da presura a que nos teñen condeados toda esa cacicallada. Jóvenes e puxantes, como nunca coñecemos, despertaron no meu peito sentimentos que eu dormidos ti. É preciso, pois, que todos abramos os ollos ben abertos para escoller os homes que han de ir a Madrid, a facernos posible a vida, impedindo ao mesmo tempo que se vayan ao estranxeiro eses braciños sans e fortes da nosa terriña. Por moitas razóns é do noso deber botar a listiña que encabeza o fillo do muiñeiro de Rodríguez. Un home nacido entre nós, coñecedor das nosas mágoas, dos nosos problemas. Ademais, témolo á man a darlle as gracias se cumpre, como a pa fenderlle a cabeza a Junqueirazo, se nos engana. Que sabrán os alleos dos nosos problemas? Se nos dan porque cubizamos, porque nos corresponde, seremos amigos deles e habrá armonía. Se nos negan cousa tan xusta, seremos eternos inimigos deles e a guerra non rematará mentres quede algo da nosa raza ceia. Nós somos pros, claro, e non temos cartos para marcar viño a muleta. Pero, caramba, o día das eleccións eles terán unha galutinada. Pero é preferible renunciar a ese día e non o esplendor dos nosos fillos e da nosa terra. Todo canto se di de Breogán é unha noxenta maraña sostida e feita polos seus enemigos políticos. Como filla, adoro a meu pai. Como ciudadana, estou en contra da súa política. Viva o fillo do muiñeiro de Rodís, que é o diputado dos galegos inteiros. Viva! Silencio! Bueno, xa non me acordo o que iba a dicir. Pero que non vote por nós é un corpo! Mulleres e homes da nosa aldea! Pido venganza para que les te levaron a cadea! Quieto! Silencio, meus amigos, silencio! Voume da nosa aldea, pois teño que facerme presente noutro sitio. Hasta que pasen as eleccións, non voltarei a casa. Se algo presitades, aconselládemos aquí ao meu pai. El sabe moi ben por onde ha de levarme. Tan solo os pido unha cousa, que teñades moi en conta o que mañán ides levar as urnas. Levaremos votos para nós e estacasos para eles! Se queredes vengar dos que me levaron preso, podedes facelo. Así o faremos, non o dudo. Pero non aprobarei, nin consentirei, que a nosa venganza non consista noutra cousa que non sexa o noso triunfo. Fora da política non queremos enemigos. Tende presente que o candidato contrario, ademais de non ser galego,
distinto xeito a como nos convén a nós, os labregos. Por medo de non mancharse os seus lucentes zapatos, nunca poñerá os seus pés nas nosas leiras e con costras. Entón, que pode agardar Galiza dunha persoa que ninguén a coñece? Pois o noso candidato, ademais de ser galego, é labrego. O deles, nin galego, nin labrego. Cal dos dous nos convén? O fillo do Miguel David. Mañán, aquí, nesta mesma porxa, teredes todos viño e pan branco para todos. Colla, pai, colla. 2000 pesetas para todo o canto lle faga falta. Ora, porriña, a isto que é meu fillo. Política, pai, política. E se algún de vos lle debe cartos ao cacique, pidillos aquí ao meu pai e irlle pagar antes de ir a votar. De camiño que vou a Pontevedra, mandarei vir ao Rieiro. Moita sorte e boa saúde para todos. Viva o meu mar! noso triunfo. Os seus rexos raios encendendo a nube negra que sobor de nós deixou o desleigado caciquismo.
Galicia por onde ti non fures a escorrentar esa oscuridade. Erte, sol da libertade, erte! Non me dá Fran. Ah, mal pocado, que tal querede los cadrillos, borrachitos. Carolina! Carolina! A ver se traes unha chocolateirinha de sopa, muller. A ver se facemos vivir estes sons. Aguillón! Arriba, home! Viva o noso diputado! Ala que escarbou! Rami! Érgate, Rami! Tantos días estaba dormindo. 3 días fixo onte que gañamos as eleccións. E 3 días fixo que as portas da forxa non se cerraron. Bebe un solviño, va que che quente o estómago. Son supiñas de unto. Ei, cabal! Érgate, home! Onde estou? Onde está, home? Cando se dorme así, estáse na gloria. Bebe, home, bebe, antes de que se recese. A libertade non é para dormir da cota. Aquí para diante, cabeciña despexada e ollos ben abertos. Temos que estar moi ben de cachola para recibir os frutiños dos nosos bens sementados votos. Veña, ainda estades aí, arriba, hombre! Arriba, pollo! Veña, veña! Veña! Mira, é de camiño que vos ides para a aldea. Levádelo ao pipote e deixádelo ali na praza, para que beba del todo o que teña sed. Hasta logo. Adeus, tía Carolina. Xa que pareu un fillo tan bo pa nós e pa Galicia, que Deus lle encha a casa de felicidade. Adeus, tío Farruco. Adeus, Ramiro, adeus. Bueno, mentres ti arrumatas de facer as supiñas, vou a ver se puño un pouco a forxa morta. Donde estará o noso filliño? Tende cuidado, muller. A choiva non ha de estar. É que non me acostumbro sin ele. Xa virá, xa virá. Sinto certa pena polo cacique e máis pola súa muller. Están tristes, avergonzados. Mismo parece unha parexa de jaliñas chocas. Muller, tamén é un sei que sinto. Pero mira, ganamos as eleccións e foi en boa lei. Paréceme que xa saben que a súa filla escapou con noso fillo. Se o saben, é que o sacan. Se casaron, non cometeron ningún crime. E casarían, Farruco? Muller, se non se casaron, ainda o pode facer. Tamén se non casa, calquera lle panda cos pecadiños que han de ter encima da chepa. Pecados, non creo. Non creo. Mellor que ti, ser máis feliz, pensando así. Pero se coidas que a xente da hora é como as de antes, das apañar. Os tempos son outros, Carolina, son outros. Por da hora non viven só para rezar e para ir á misa,
como facíamos los de antes. Por de ahora, saltan xa cancela, axiña, e van direitiños á parranda. Quen che la ven? Mira, vou acabar de facer as sopiñas. Don Farruco Chouza, Perfecto. aí ten o xornal. Don Farruco Chouza. Home, iso ven dicindo dende Pontevedra. Desde Pontevedra, xa. Así é, pero se queren ler algo, pon o xornal ao dereito para que se poida ler. Deixamo poñer como me dé a mí na gana. Non me meto. Pouco de cá, pouco. Por min, se o podes poñer a que sexa dentro do zoco. Será, perro? Bueno, ler non sei. Pero, ahora que está chegando o tempo de matar os porcos, guardarei-no para envolver o unto. Xa me chaman Don Farruco, en Pontevedra. Como cambian os tempos. Carolina! Carolina! Chamaste? Sí, muller. Acaba de chegar no xornal. E ti, como tes algo de letra formada? Si son tomar da cartilla. Pois trae a cartilla para cotexala só. Tráiala. Pa que de traer a cartilla? Pois mirad, se os entendo. Ten razón, chacha. Non se pode negar que eres un verdadeiro talento. Mira, que vexo. Mira que está aquí. O fillo do moinheiro de Rodís, o noso deputado. Que bonitiño é. Está bonito, está. É que letras máis grandísimas e puxeron ao pé do retrato. Estas lense mellor que as outras, non sei, Carolina. Non creas. Trum, trum, trumpou. Ampliamente. A lista. Encabezada. Polo Xuan, mi. Miralla, muller, Miralla. claro, que é o noso deputado, o fillo do moinheiro de Rodís, amigo do noso fillo e de todos nós. Que bo mozo, Xa os seus avós eran de unha bonitura moi ben feita. Esconde que non sei que ven aí. Despois, cando nos deitemos, xa teremos tempo de ler mellor e pouco. Porque xa sabes que na cama, Carolina, é onde mellor se contan os secretos. Podo entrar na súa forxa, Don Farruco. Ai, estipa xa! Pasa, pasa! Non teñas medo, que aquí non hai ningún can da raiva que che poida trabar. Eu sou un perdido. Non tal, home, non tal. Chega, pasa, home.
don Farruco. Teño unha cousa aquí no peito que non me deixa desfogar. Non, don Farruco, non. Eu nunca vivi meterme na política. E menos aínda facendo en contra de vostede, dos humildes, que como a min vivimos dun xornal e non queremos ter inimigos. Bueno, home, bueno. Se empieza a darme penas, pobrinho. O voto foi pos outros, non o nego, pero o meu corazón estuvo sempre ao lado de vostede. Juan Farruco, eu non poderei pasar por diante da súa forxa coa cabeza alta se vostede non me perdoa. E, se non me perdoa, ponme por outra aldea onde nadie me desconozca. Eu aquí nacín e aquí quería morrer. E se non me dá o perdón, morto estou. Estando morto, tanto me dá podrirme aquí, non me dá. Eu non sei como son os consellos do pai. Pais non os coñecí, e amigos nunca os tuve. Onde estuve aquí, ainda alguna vez voten en contra deles mesmos. Non lle fai mal a Galicia, hombre. E ninguén temos a culpa de saber tampouco do sono a que estamos unidos por nosos sentimentos. Eu son un burro, don Farruco, son un burro. Non te queixes, rapaz, que desa familia todos che temos algo. Calma. Traballarás aquí e aprenderás o meu oficio. Parece-che ben, Carolina? Sí, home, sí. Ai, pobrinho, tranquilo. Deus o pague, don Farruco. Nesta casa non traballarás de estrelas a estrelas, como fagías na do cacique e doutros que se lle parecen. Aquí traballarás 8 horas e aprenderás o oficio. E comerás connosco á mesa. E gañarás 8 realitos. É moito, don Farruco, iso é moito. Non tanto como eu quixera, ó. Non me chamas don Farruco. Eu pa ti serei da corte sempre o tío Farruco. Se ese fillo me perdoara, Na casa dun pobre, onde xamais te daxe un perdón. como lle vou agradecer eu isto, tío Farruco? Solamente che pido que seas un home de contenio. Bueno, mentres eu vou comer unhas supiñas, ou queres ser ti primeiro? Non, tío Farruco, non. Vai usted primeiro. Bueno, mentre non volto, vas poñendo aí os ferros máis longos e grosos con lado, e os máis pequechos e fracos, ponlos aquí neste corrupos. Vale, moi ben. Veite logo. Sorpréndeme atopar a forxa tan deserta. Entra, miña dona, miña raíña. Entra nesta humilde
forxa como se dela naceras. Aunque está moi lonxe dese lopazo que ti mereces, cantos corazóns hai dentro, ao teu servicio se porán. Que placer. Que delicia. Nesta práctica mañanciña, cando baixábamos a costa, botei unha ollada ao fruto dos máis altos montes e vin Que biches? que a luz do candil solar neles batía para enxugalos das onduladas vaguas da noite. Naquel intre díxenme desta nosa aldeiña para o ceo e agora digo desta túa casiña para o cementerio. Desta nosa casiña, quixeches dicir? Desta nosa casiña. Non é esta forxiña o suficientemente humilde para que nós sexamos ricos de abondo? Eses pueblos de ouro me parece. De plata as paredes. E ese lumiño, risas da maior fortuna son. Tes estómago mudo e alma faladeira. Es todo corazón. Es terra galega. Ti que fas aquí? O tío Farruco perdooume e colleume de criado. E se ti me perdoaras tamén, Ten alma. se ti, hermanasiña, a señorita Alborada, non me perdoades, eu fuxirei para o monte, ao medio dos toxos, que son os únicos amigos que tuve durante toda a miña vida. Os dous que somos un, pois casados estamos xa. Calquera dos dous que che perdoe, perdoado che habemos. Seremos amigos como sempre, e cada vez máis. Ven, home, ven, abrázate a min. Meus pais. Meus pais, na cociña, están almorzando. Hai un momentiño que entraron ahora mesmo. Vamos, pichurriña. Deixa a mendiga, que boa parexa fan. Déixame levar a maleta que estes novos casados. Hostia, a maleta! Non falen moito, entendes? Os políticos sempre seguimos luchando para sacar da derrota a maior ventaxa. Son a muller máis rica da parroquia e como se non fora. Ninguén ven a min, ninguén me fai caso, ninguén consulta comigo. Os tempos cambian, muller. E ti ainda podes chegar a gobernador civil. Xa verás. Mais política, Mariquiña, máis política. Que vexo? Que faz ti aquí? Antes de facer preguntas fora de sitio, dáselle os días a xente. Diña Farruco que sabe. Si quero, ou pensas que hei de seguir sendo teu criado durante toda a vida? Fai o que che mando se non quere levar un par de zumbidos, Ah, que non, a mí, que non. Nin eres home, nin fantasma de baile. Si me días a min, nai querido. máis política, Mariquiña, máis política. Non ves que
Estade vos aquí, que o tío Farruco agora ven a falar con vostedes. Arre, porriña, como reluce. Nas casas dos probes tamén hai brillo, non vai a ser todo negro. Como relucen as miñas pesetas en casa allea. Que funcas, que funcas. Nada. Voto pouco. Por de Dios. Deixames comenzar a min, oiche? Non sexa que... Escoita, Farruco. Que queres, Pepito? Non esquenta o don e fálame con xeito. O don xa non é para nós, home. É para xente de carreira. Para vos xa se sabe que non. Pero eu non son ti. Si dixen nós, foi por ti, a máis por mí. Agora que ganamos as eleccións, se eu pensara por aquí, faríame chamar Don Farruco. Pero é tal a xenreira que lle teño aos caciques, que nin quero, nin podo aturar máis a un. Deixemos a política e arreglemos o conto. Eso, dereitiños ao pouco. De boca mal religiosa, sabemos que a nosa filla está co teu fillo. Eso sabemos ti e mas eu. Pois, xa sabedes algo. E se é certo que... Este conto hai que arreglalo dunha maneira ou de outra. Eso, dunha outra maneira, isto hai que arranxar, Esto de escapar coa miña filla, estar tantos días sin saber nada dela. Eso de escapar coa filla... Esto non se arreglará con palabras, non. Que va, esto con palabras non se arregla, E cambiando de tema, parece que te vexo así un pouco orgulloso. Non che digo que non. Sempre me gustou ver como medraban os humildes e se desenflaban os enchufados. Escoite, señora Marica, escoite. Non escoito, non. Non sexa así, señora Marica. Non sexa así. Xa che dixen que non te quero oír falar. Non sexa así, señora Marica, non sexa así. Nesta casiña non hai cartiños, xa se sabe. Pero hai medios para facer feliz a calquera que pola porta se chegue. Hai sentimentos. Moito peor sería que ela se fose con descoñecido. Xa che dixen que non te quero oír falar. Veña acá, señora Marica, veña acá, escoite, muller. Esta casiña, mal será que non haixe sempre dúas docenas de ovos. Unha para comer e outra para vender. E comprar chocolate para personas de comer delicado. A súa filla non disfrutará, a súa filla non dormirá debaixo dun teito rico, xa se sabe. Pero convén que sepa vostede que disfrutará da maior limpeza e sinceiro cariño. ¡Burlaste de mí! Dios me libre de semejante cosa, señora Marica. Ah, pois xa,
vexo estabas ti na casa. Hai que ter mal de Alfonso. Que rayos é isto de pelear na miña casa? Tamén peleastes ti na miña. Moi justificadamente. E como estar na casa? Como vostede ve, moi ben. Contento e satisfeito. Eu cumprín contrato. Xa pasaron as eleccións. E ti, donde deixastes a miña filla? Vostedes poderán vir a esta forxa tantas veces como queiran e gusten, pero en plan amistoso, sosegado. E agora, ou séntanse para escoitarme, ou saen correndo pola porta pa fora. Mariquiña, escollen sentar, anda, escollen sentar. Vostede meteume 5.000 pesetas. E como foi eso? Política, marica, política. Bueno, eu, de tantos cartiños, precisaba unha persoa que me axudase a gastalos. Claro. E non a encontraxe. Encontrei, sí, encontrei. E quen foi ela? A filla de vostedes. Mal enseñado! Roubador de mulleres! Xa lles dixen que me escoiten ou que se vayan. Non teño ganiñas de discutir. Marica, se escollen escoitar, anda. Serviron para gañar as eleccións. Por eso agora vostede poda disfrutar das melloras que o novo réxime nos traerá. Pero daquela sigo sendo cacique, Aquí non hai máis que un cacique. O pobo. Non estou de acordo. Non estamos de acordo! A súa filla ven comigo a Pontevedra. E para non gastar máis da conta, dormimos no mesmo hotel. Como? No mesmo? Sí, no mesmo, no mesmo. E no mesmo cuarto! Como saben vostedes as cousas? Malcriado! E cazador de honras! Calma, señora Marica. A como, que muller? A como? Que agudiño saeu o centelludo. Para non tirar a honra de ningún dos dous, porque eu tamén lle son honrado, casamos primeiro. Algo é algo. Eso sí que non! Non cho perdonarei nunca! E ten en conta que me hades pagar todas cantas que fixastes, Non o dudes! Cala, marica, cala! Senta-te a colma aquí. Querías que dormían xuntos sin casarse antes ou qué? Rapaz, es home de temperamento recio. Ves a todo síntoma orgulloso de ti. É o meu xerro. E iso quere dicir que teño un fillo máis. Home, eso quere dicir que vostede é o meu segundo pai. Que farás por mí o que farías por teu pai. Sen dúbida alguna. Tamén che sei que a política do meu bando non te pasará nunca. Deso pode estar vostede ben seguro. Pois acabouse. Paso meu ao teu bando e conto a rematar. Vostede verá. Xa está visto. Entre nós non pode haber máis diferencias. Pero eso sí, se non me queres dar morte, déixame ser cacique. Home, se é un antoxo,
En cuestión de política, sempre farei o que ti me mandas. Podes ter a seguranza, pero... Conforme, rivira a chaqueta e faga méritos. Moito ollo, Repara ben na facilidade con que se cambian estes homes así de un lado para outro. Moito coidarín. Coas ideas non se xoga, non se debe xogar. Non hai perigo, pai. Trátase dunha debilidade perfectamente neutralizada. Don Pepito! Que fai vostede aquí, no medio desta relea? Donde se mete vostede, home? A subir a morrado, home! Xa estou na outra banda! Pero que ten? Acaba de chegar aquí unha franculla dun verme socialista. Centralista. Mira, que non quero os bichos na miña forza. Fora, fora, coño. Vostede xa non é don Pepito! Cobarde! Traidor! Chamoume traidor! Miserable! Centralista por! Es lo mismo que a la hora que me diga la chaqueta! Centralista por! Fixen ou non fixen mérito? Home, por algo se empeza. Filla miña! Mira, Mariquillo! Mira, muller! Aquí temos a nosa fillinha! Non! Non a quero ver! Vinde, veciño! Vinde a ver! Non a quero máis! Sabede, veciños, que a miña filla casou co Breogán porque era rica, xa se sabe. Pero dos meus cartos non levaredes ni unha cadela, Tede moi en conta. Ainda que rebedes coa fame. Onde está miña nai? Onde está o cariño que decía terme? Quería que casara con aquel nalome e peor boticario que non ten máis título que o amparo dos malos políticos. Sí, muller, sí! Fixeches ben en casar con Breogán! É bo rapaz! De familia honrada!